Entón, comezamos a sesión plenaria da Corporación Municipal de Outes ordinaria do mes de xuño, que ten os seguintes puntos na orde do día. O primeiro, aprobación, se procede ás actas das sesións anteriores. Son 3 actas, do 25 de abril, 4 de maio e 13 de maio de 2024. Entón, bueno, non sei se teñen algo que comentar sobre as mesmas. Partido Popular? Non? Non? Nos tampouco. Bueno, pois entón vamos a proceder á votación das mesmas. Votos a favor? Apróbase por unanimidade dos presentes. Bueno, xa tiña que ter isto antes, excusar, antes de nada, a ausencia de 2 concelleiros, tanto Alba Quintela como Tono Camaño, que por asuntos particulares hoxe non poden asistir a este pleno. En segundo lugar, o seguinte punto é nomeamento de representantes municipais na Mancomunidade de Municipios Sallas, Tines, Tambre. Ben, de forma moi breve, como vostedes saben, o Concello de Outes participa dunha mancomunidade de municipios chamada dos Sallas, Tines, Tambre, que era a mancomunidade que gestionaba o famoso matadoiro comarcal ou supracomarcal, con varios concellos máis, bueno, é unha mancomunidade que en realidade leva moitos anos en actividade efectiva, e en estes momentos, bueno, pois o que compre é justamente disolvela, posto que tampouco hai, digamos, expectativa de que vai a ter máis actividade a mesma, non? Para poder disolvela hai que convocar unha asamblea. Para iso temos que convocar pois os representantes de cada concello, e como, bueno, pois estaban aínda sen nomear, temos que nomear, estaban aínda sen nomear os representantes do Concello de Outes, pois temos aquí unha proposta. A proposta ademais debe sumar persoas de tanto do goberno como da oposición, e a proposta é a seguinte: acordar o nomeamento como vogais da Mancomunidade de Municipios Sallas, Tines, Tambre a don Manuel González López, dona Alba Quintela Vilariño e don Francisco Calo Abelleira. En segundo lugar, comunicar este acordo á Mancomunidade de Municipios dos Sallas, Tines, Tambre. Non sei se teñen algo que comentar ao respecto. Sí, cando queira. Sí, ben, pois nós, sendo preciso o nomeamento de representantes da corporación en calidade de vocais da mancomunidade referida, a nós parecenos ben a proposta feita. Neste punto non temos nada máis que comentar. Moi ben, moitas grazas. Algo que comentar? Non. Bueno, pois entón vamos a proceder á votación. Votos a favor da proposta. Apróbase por unanimidade. Ben. O terceiro punto é o expediente 448/2024, é a aprobación da ordenanza municipal reguladora do uso das praias do municipio de Outes. Comentar solo, vai facer presentación da mesma desta proposta de ordenanza municipal a Concelleira de Turismo, Soledad Agra, pero como creo que xa saben bueno, pues, os representantes dos distintos grupos, hai unha emenda que tamén vai a presentar, porque bueno, hai que facer unha corrección ao texto que se informou na comisión da semana pasada. Bueno, pois posteriormente, se lles parece ben, pois debatiremos de forma conxunta tanto a emenda como a proposta, e votaremos de igual maneira, se lles parece ben tamén, de forma conxunta as dúas cousas. Entón, doulle a palabra á concelleira de Turismo, dona Soledad Agra. Se hai, entendendo que hai acordo, habendo acordo, vale, pero bueno. Hola, boa tarde.
Esta ordenanza que presentamos é unha ordenanza reguladora do uso de praias do municipio. O obxecto é establecer un marco legal de regularización do uso do litoral, tendo en conta que a Xunta non ten unha legislación autonómica que exerza sobre a ordenación das praias, deixando o regulamento dos municipios. Entón, dentro do que é o regulamento aparecen determinados artigos tocando varios conceptos que creemos que deben ser ordenados, ainda que agora mesmo non existía ningún en concreto e guiámonos un pouco polo sentido común ou por a lei estatal, sí que así vamos a deixar marcadas as normas de uso das praias, que serán libres, públicas e gratuitas para uso común, e marcamos un pouco os usos preferentes, non? Para regular así o desenvolvemento de actividades, xogos e exercicios, o tema dos ruídos, ata que decibelios pode facerse ruído dentro da zona de areal, o varado de embarcacións, o estacionamento e circulación de vehículos, unha serie de regulamentos que agora mesmo non tiñamos e que así queremos que se pode facer dunha maneira máis correcta, máis que nada para que exista unha mellor convivencia entre todos. Dentro deste, eu supoño que o que máis así interesante lle vai resultar a nosa veciñanza é o tema do réximen aplicable a animais domésticos. Ata de agora, resíamonos un pouco por a legislación estatal, pero tampouco queda recollido especificamente cales son os horarios nos que sí pode haber animales nas playas, se poden estar soltos, se dependen das horas ou de se hai persoas ou non. Así que quisemos regulalo para unha mellor convivencia, tendo en conta que cada vez máis a xente acude ás praias con cans e hai moita xente que lle ten medo ou que non lle gusta ou que se sente intimidada por eles e, polo tanto, creemos que hai que regular para que todo o mundo poda convivir sin sentirse incomodado pola presencia de cans e tamén para que a xente que ten cans e quere leválos que sepa onde pode leválos sin molestar a ninguén. Polo tanto, determinamos uns horarios para a praia de Broña, que é a praia de maior afluencia turística durante a época estival. Consideramos temporada de alta afluencia de 1 de xuño ata o 15 de outubro e a Semana Santa, entre os xoves e domingos de Semana Santa. En ese horario, tanto a praia de Broña como a de Siabo, que consideramos que son así as que máis xente teñen, poderase ir con cans entre as 21 horas e as 11 da mañá seguinte, pero o resto do día non poderá acudirse a esas praias con can, nin siquera con correa. Polo tanto, eso marcarase ali nuns carteles indicadores para que a xente sepa que fora deses horarios non poden acudir á praia co can. E sí que vamos a marcar 2 praias especificamente para mascotas. A praia da Vitareira, que é unha cala que está moi ben delimitada, un pouco máis alá da praia de Broña, seguindo polo paseo cara ao Requeixiño, e nese espazo é unha praia preferente de cans. Polo tanto, todas as persoas as que lle teñan medo ou que lle incomode a presencia de cans, que non vayan a esa praia, porque ali teñen permiso para estar os cans soltos, menos os cans que se denominan PPP, cans de raza perigosa, que terían que estar con voceira e con unha correa de non máis de 2 metros. Eso é basicamente o que se regula. En Siabo sería a parte que tamén queda bastante delimitada desde as escaleiras hasta o lado esquerdo indo cara a Broña. Isto leva tamén unha serie de indicacións de infraccións, consideranse entre leves, graves e moi graves, e tamén de sancións. As indicacións tamén, aínda que son a praia específica para ir con mascotas, que teñen unha serie de normativas igual, hai que recoller as deposicións, non poden molestar e os donos son os responsables dos danos que podan facer. Respecto ás enmendas que presentei eu mesma, despois de falalo coa portavoz do
do Grupo Popular, porque había algunhas partes que quedaban mal explicadas dentro do artigo 17 e 18, e si eso paso a lelas especificamente para que se vexa como quedan, para que despois podamos votalas a consulta se estamos todos de acordo con esa modificación que xa foi pasada ao resto dos grupos. Entón, no artigo 17, o texto quedaría: no caso de animais soltos que deambulen pola praia serán responsables dos mesmos os seus propietarios, enténdese por animal abandonado que non vai acompañado por persoa algunha, e no punto 2 queda autorizada a presencia na praia de cans guía en compañía da persona que sirvan, sen persuicio da responsabilidade do seu posuidor e ou propietaria, nin das medidas que o mesmo deba adoptar para evitar molestias ou risco para o resto dos usuarios. Está regulada na normativa estatal que os cans guía das persoas invidentes ou os cans de salvamento poden ir a todas as praias independentemente do horario, teñen acceso a todas. E no artigo 18 quedaría redactado así: permítese a presencia de cans en toda a costa do concello agás na praia de Broña de Siabo, nas que en tempada de alta afluencia só se autoriza a presencia de cans soltos entre as 21 horas e as 11 horas do día seguinte. Agás os cans de raza perigosa que deben ir con correa de non menos de 2 metros e voceira. Os efectos do disposto na presente ordenanza enténdese por tempada de alta afluencia do 1 de xuño ao 15 de setembro e Semana Santa e tempada de baixa afluencia o resto do ano. Nada máis. Damos a palabra, entón, agora, portavoz do Partido Popular. Moitas gracias. Ben, pois para comenzar, quixera decir que vemos que correxiron os erros de redacción que o noso grupo detectou e que lle fixemos chegar, sempre coa intención de aportar en positivo para que procedesen á súa emenda. A nós parecenos ben que se regule este tipo de uso. É certo que a Xunta non ten regulación ao respecto e o Goberno Central tampouco. O que si temos son certas dúbidas sobre se se conta cos recursos suficientes para vixiar o regulamentado e para garantir o seu cumprimento de maneira que a norma teña os efectos que se lle supoñen. Neste caso, sería a mellora da convivencia nas praias do noso concello por parte dos usuarios, da xente que é de Outes, dos visitantes, de todos aqueles que queran disfrutar dos nosos areais. Nada máis, gracias. Moi ben, se queres comentar algo, sí. Ben, partimos da base de que moitas veces é o descoñecemento da norma o que fai que asa xente que incumpla a mesma norma, non? Agora mesmo non tiñamos nada regulado, entonces a xente pois guiabas un pouco por o que consideraba e tampouco había posibilidades de que a xente a que lle molestaran pudera denuncialo ou evitar que viñeran. Agardamos que simplemente ca creación desta norma e coa súa difusión, pois a xente respete a norma. E se non é así, sempre é máis sinxelo que se poda chamar ou a Policía Local ou incluso a Garda Civil, sabendo que hai unha ordenanza que te respalda, que no caso de que non haxa ningunha, porque en ese caso tampouco podes facer que se cumpla. Respecto a si isto vai evitar que haxa xente que incumpla, pois sabemos que é difícil a de haber quen o cumpla e outros que non o cumplan, pero bueno, eu penso que o feito de que haxa unha regulación tamén lle permite a xente poder saber cando sí está permitido e cando non. Bueno. Por diante, sí, desculpa. Vamos a proceder á votación coas emendas sinaladas da Ordenanza Municipal Reguladora do uso das praias do municipio, que entendo que é a aprobación inicial, porque ten que despois enviarse ao boletín oficial da provincia. Entón, votos a favor? Abstencións? Aprobase entón os votos a favor o Grupo de Goberno e as abstencións do Grupo Popular. O seguinte punto é o expediente 104/2024, ainda que pon de declaración da Romería de San Cambio como festa de interese turístico de Galicia, realmente o que aprobamos é a solicitude
a Xunta para que se declare esta festa, esta nosa festa de San Campio, como festa de interese turístico de Galicia. Entón, voulle dar a palabra tamén á concelleira de Turismo de novo, doña Soledad Agra. Grazas. Exactamente como di o señor alcalde, o que levamos os a pleno é a aprobación da solicitude da declaración de Festa de Interese Turístico de Galicia. O decreto do 2015 que regula a declaración de festas de interese turístico de Galicia non permite que sea o pleno quen a nomee como tal, quen a declare festa de interese turístico, senón o que decide o pleno é se queremos ou non elevar esa solicitude á Administración da Xunta de Galicia, que será a que teña que declarar as festas de interese turístico. Os efectos que ten unha declaración de festa de interese turístico de Galicia ten unha especial consideración á hora da promoción e da planificación por parte da Administración Autonómica. A nos parecíanos interesante levar esta festa a solicitude de que a consideren festa de interese turístico, porque iso levará unha serie de axudas e subvencións para ese fin que, ademais, poden ser incluídas dentro de accións de promoción específicas que fai a Xunta para as festas denominadas así, e para planificar tamén investimentos materiais que beneficien este tipo de eventos que desde a Xunta se convocan só para as festas de interese turístico. As festas de interese turístico que valoran é aquelas que son manifestacións que teñan un valor cultural, de tradicións populares e que teñan tamén un especial atractivo turístico. Eso é o que consideramos que ten a festa de San Campio. Por lo tanto, fixose un informe tal como se solicitaba desde a Xunta para poder elevar esta petición. Nos parecenos que a nosa festa cumple todas esas características que se exixen. Agora mesmo, na nosa ría, no noso seu destino turístico, a única festa declarada de interese turístico de Galicia é a Festa das Carrilanas de Esteiro, aínda que ten un formato e unhas características moi diferentes á nosa festa de San Campio. Hai festas na provincia da Coruña que son, sin duda, de menos sona que a nosa e que teñen menos tradición, como pode ser a da Cereixa de Paiosaco ou a de Santo Adrián de Malpica, e, en cambio, a nosa, pois, por non pedila desde este pleno, pois nunca se intentou convertila ou declarala de interese turístico de Galicia. Por lo tanto, esa é a petición que levamos os a pleno. Agardamos que todo o mundo este de acordo con ela. Grazas. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Gracias. Ben, a nos solicitar a declaración da Romería de San Campio como festa de interese turístico de Galicia parecenos unha boa iniciativa. Esta solicitude será valorada según uns criterios establecidos e de vostedes depende que a valoración destes ítems sexa a máis favorable, sobre todo en aspectos como o adecuado coidado das contornas urbanas, que, aínda que na documentación que acompañan vostedes indican que o entorno sempre está ben mantido, a realidade non di o mesmo, e calquera que visite o lugar aleatoriamente encontrarase con beiras rúas sin limpar, fochancas nos camiños e falta de desbroce nas beiras dos mesmos. Tamén se valora positivamente o nivel de infraestructuras e equipamentos para a celebración desta festa. En este punto, gustaríanos recordarlles que no pleno de outubro do ano 22 vostedes votaron en contra dunha iniciativa do PP para que se xestionase a construción no terreo ubicado no Brenzo, que fora adquirido polo Concello no mandato 15-19, dun edificio polivalente que puidese servir de centro veciñal e ao mesmo tempo reservase un espacio para dedicalo á interpretación dos sombreiros San Cosmeiro e a outras actuacións de carácter etnográfico e cultural. Se esa infraestructura fora levada adiante, tal e como era o desexo de moitos veciños desa parroquia de San Orente, agora ben seguro que influiría de maneira positiva na valoración deste punto, ademais de dar un servicio comunitario e de servir de foco de unión e convivencia entre os veciños. Pero a vostedes eso parece que non lles pareceu boa idea. Tamén nos chama a atención que na documentación mencionen que é esencial a coordinación das entidades públicas e privadas. Pois claro que sí, de que hai que coidar o tecido asociativo para que esta coordinación sexa efectiva non cabe dúbida.
Pero iso non se consigue retrasando o pago das axudas que se lle conceden ás asociacións deportivas e culturais do Concello, entre as que nomeadamente se encontran as comisións de festas, que nestes casos tanto teñen que decir. Estamos a finais de xuño e as asociacións culturais e deportivas, así como as comisións de festas, veñen de cobrar, creo que foi onte, as axudas correspondentes ao ano 2023. Esa é a realidade da súa xestión. Moito encherselles a boca dicindo que chegaron para mellorar a acción do goberno, pero os feitos son os que son, e non refrendan esa afirmación, sendo o resultado que da súa xestión que as festas celebradas en xaneiro do ano 23 cobran a axuda do Concello a finais de xuño do ano 24. Eu espero que polo menos o fogueteiro se teña cobrado, porque se dependera da súa asilidade nos pagos, a estas alturas estaría aínda esperando polos cartos. Nada máis e moitas gracias. De forma breve, por favor, sí. Os requisitos para a declaración de ben de festa de interese turístico de Galicia son a antigüidade, a singularidade, o arraigamento e a realización polas entidades organizadoras de accións promocionais, o valor cultural e a continuidade no tempo. Non ten nada que ver con que sementemos unha leira que en un mandato do goberno do PP decidiron comprar a última hora para San Orente cando non había unha acordo veciñal para facer ese investimento que despois quedou aí sin que teñamos tampouco interese os veciños, porque, como vostede sabe, formo parte da Asociación de Veciños de San Orente e non consideramos que o feito de que se construía ali un local social e se invistan millóns en un investimento non vai a mellorar en nada que nós podamos declarar a festa de interese turístico nacional ou de interese turístico galego. Pero, bueno, respecto ao pago das subvencións, tampouco influye nada para isto. Nós seguimos facendo a festa de San Campio, sigue sendo a festa que ten o día festivo do Concello e non ten nada que ver co feito de que podamos solicitarlle a Xunta que a declare de interese turístico ou non. De forma breve, por favor. Pareceme que decir que se de gastar millóns en facer un centro social en un solar, creo que é unha exageración. Non iba a costar millóns, ni moitísimo menos. Que hai veciños que non están de acordo porque vostede o sabe, nós tamén sabemos que hai moitos outros que sí estarían de acordo en que se fixera iso. E como as propias bases da declaración de festa turística de interese galego valóranse as infraestructuras que hai. Se esa infraestructura estuvera feita, valoraríase de maneira positiva. E, por suposto, que non hai ningunha base nesas valoracións que digan que tardar ano e medio en cobrar unha subvención vai a influir en esa valoración, por suposto que non a hai, pero as comisións de festas que se viron en esa tesitura, a esas sí que seguramente lles influirá e non lles gustará a forma de xestionar que tuveron vostedes as subvencións para poder facer as festas e poder facer todas esas accións que xuntan a xente no Concello de Outes a través das parroquias. Nada máis e moitas gracias. Bueno, pois, se non hai entón máis intervencións, vamos a proceder a votación desta proposta de aprobación de solicitude de declaración da Romería de San Campio como festa de interese turístico de Galicia. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Moi ben. O seguinte punto na orde do día é o expediente 466/2024, ampliación do límite para comprometer o gasto plurianual na anualidade 2025 na vinculación xurídica 1/7 derivado da aprobación do acordo convenio de colaboración para a execución da obra conexión do paseo fluvial co centro urbano da Serra de Outes. Bueno, este punto ten a ver co seguinte que tamén imos a tratar,
por tanto, vou facer mención ás dúas cuestións, en que evidentemente teramos que aprobar ou votar primeiro este punto inicial, non? Como ben saben, pois chegamos a un acordo coa Xunta de Galicia, un acordo que se ten que concretar agora nun convenio, un convenio para financiar, un convenio de colaboración para financiar e executar por parte da Xunta de Galicia, neste caso, unha obra de mellora da conexión, neste caso, do paseo fluvial coa malla urbana da Serra de Outes. En concreto, son unhas bancadas que se sitúan xusto diante da Casa da Cultura, onde agora mesmo hai unhas escaleiras que son pouco visibles. Aí o que se quere facer unha bancada que dé continuidade ao propio paseo e conecte de forma adecuada, máis adecuada, creemos nós, e tamén creu, neste caso, a Consellería de Vivenda, a conexión máis adecuada co centro urbano. Para iso, o que necesitamos é achegarlle, en este caso, a Xunta de Galicia, que, como digo, quen executa a obra, unha serie de fondos. A Xunta de Galicia pon o 70% dos fondos, nós poñemos o 30%, e, por unha cuestión estrictamente de normativa contable e orzamentaria, posto que esta obra se vai a executar e o convenio ten vigencia plurianual, tanto 2024 como 2025, é necesario incrementar o límite de gasto que podemos comprometer nesta partida concreta, que é unha partida na que nós non tiñamos orzamentado ninguna cuantía, posto que non suele haber transferencias do noso Concello a outras administracións, e, por tanto, é necesario incrementala por neses 19.727,12 euros, que son os que teríamos que achegar ao Concello na anualidade de 2025 para poder facer efectivo ese convenio. Máis ou menos esa é a explicación. Entón, ten a palabra agora a portavoz do Grupo Popular. Sí. Gracias. Non imos a decir nada, neste punto non interviremos. Entendo que... Vale. Pois entón, se os parece ben, vamos a proceder a votar. Repito, neste caso é para ampliar o límite para comprometer o gasto plurianual na anualidade de 2025 para atender este convenio de colaboración. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, apróbase entón cos votos a favor do Grupo de Goberno e a abstención do Grupo Popular. Ben, pois o seguinte punto é justamente, a aprobación realmente é do acordo de cooperación entre o Concello e a Consellería de Vivenda para acometer o proxecto que antes mencionei, o proxecto de conexión do paseo fluvial co centro urbano da Serra de Outes. O proxecto, de forma moi breve, vostedes o puideron ver, se lles pasou despois, efectivamente, de que se esquecerá metelo no punto inicial na comisión, pero, despois do día seguinte xa se lles pasou. E ese proxecto, reitero o que dixen no punto anterior, non? Eu creo que é un proxecto interesante para darlle continuidade e para enlazar quizáis unha das partes máis destacadas, máis bonitas, máis visitables, e tamén para os propios veciños, digamos, para disfrutar do noso núcleo urbano da Serra de Outes, que é o paseo fluvial, conectalo mellor coa malla urbana, non? Eu creo que é unha obra de humanización moi necesaria. Creemos que temos que facer dentro do Goberno espazos máis vivibles, máis cómodos, en particular para os viandantes, esta é a idea, e darlle visibilidade, como digo, ao paseo fluvial, ao noso río, o río Tins, que, sen dúbida, é un espazo único. Tuvemos a oportunidade, xa hai bastante tempo, de trasladarlle este proxecto que nós desenvolvéramos ou encargáramos, mellor dito. Tuvemos a oportunidade de trasladarlo, como digo, á Xunta para poder ser financiado dentro do programa URBE. Tardou un pouco máis do que queríamos, pero nunca é tarde se a dita é boa, como se sobe dicir, e finalmente a Xunta de Galicia nos concede a posibilidade de asinar este convenio. É a Xunta de Galicia, reitero, quen executa esta actuación, quen executa esta obra,
ao final, inda que o proxecto ascende a 81.299,63 euros, realmente, tamén entendo que por unha cuestión de previsión no convenio, o convenio ascende a algo máis, porque inclúe tamén a dirección de execución e a coordinación de obra, a máis, a posibles aumentos de medición final. Estamos falando dun convenio de 93.938 euros, donde o Concello chegará un total de 28.181 euros e a Xunta de Galicia 65.757 euros nestas dúas anualidades 2024-2025. Como efectivamente a Xunta de Galicia está executando unha obra digamos en espazo do noso Concello, por tanto a competencia inicial sería nosa obra o que estamos cedendo esa competencia, por iso ademais ten que vir a pleno para poder asinar este convenio e ademais ten que se aprobar por maioría absoluta. Entón, doulle a palabra a portavoz ou viceportavoz do Partido Popular, ou se portavoz. Gracias. Ben, pois todas as actuacións que poidan mellorar o entorno urbano no que vivimos os veciños de Outes a nos parecennos ben, pero tamén pensamos que unhas son máis interesantes e necesarias para o ben común que outras, polo que temos dúdas de se esta obra sería a máis acaída para presentar o Plan Urbe. É certo que é unha actuación que dá moito caché e de seguro que será moi fotoxénica para presumir dela, pero se repasamos o estado de outros entornos urbanos que precisan tamén dunha renovación e terían cabida neste plan que promove a Xunta de Galicia, non sabemos se será esta a actuación máis prioritaria, porque se o fin da obra é conectar o centro urbano co Paseo do Río, non podemos esquecer que a escasos 50 metros desa ubicación xa existe un acceso que conecta o centro urbano coa Horta do Muiño e co Paseo do Río. E se falamos da outra banda do río, cruzando pola ponte, hai dous accesos ao mesmo lugar a menos de 100 metros de onde se pretende ubicar isto. Por poñerlle un exemplo do que quero decir, é como se vostede non tivera cuarto de baño na súa casa, se lle deran uns cartos para facer unha obra e decidira facer unha piscina no xardín. Seguro que vistosa iba a quedar, pero ben seguro tamén que sería máis necesario e prioritario que fixese o cuarto de baño. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra. Ben, nós entendemos que é unha obra necesaria que axuda a resolver algo que quedou a medias cando se fixo o paseo urbano, que é darlle unha saída en condicións a esa marxe do río Tins cara á malla urbana. Entendemos que non só lle dá unha solución en mobilidade nesta zona, sino que tamén lle dá máis presenza a unha zona traseira da Casa da Cultura, que lle dá máis entidade a esa zona para outras utilidades e tamén para o disfrute da veciñanza, e tamén lle dá máis relevancia un punto de contemplación para a ponte da Serra, que ten evidentemente un valor moi importante, e a través desta obra e desta mellora da contorno urbana, pois tamén se lle dá solución a esta problemática. Ben, de xeito moi breve, non? Bueno, seguramente hai moitas necesidades no noso Concello e moitas necesidades tamén no noso centro urbano, pero bueno, o programa Urbe está enfocado justamente a humanización, a programas de urbanización e mellora de espazos públicos. Creo que vostede facía aí un símil que a min pareceme que as necesidades básicas, polo menos no marco do que podemos pedir no Plan Urbe, están cobertas, non? Eu creo que ese símil non é moi adecuado. Pareceme que resolver un problema de continuidade, de conexión, posto que o paseo fluvial remata literalmente nun muro, pero literalmente, nun muro, nunha parede absolutamente cega, a min e a nós parecenos que unha solución que pode, efectivamente, como vostede dixo ao principio, facer moi fotoxénica para presumir dela, pois justamente iso que queremos, que sea que camiña a serra
poda sacar fotos e poidamos presumir da nosa vila. Eso é justamente o que queremos, porque queremos unha vila máis atractiva para nós, e máis para os nosos visitantes. Non sei se ten algo máis que comentar. Non. Bueno, pois... Sí. Lamentablemente non se aproba o convenio, posto que non se aproba por maioría absoluta. Lamentamos que sexa así. Bueno, pois teremos que volvelo a traer máis cedo que tarde para que esta obra se faga efectiva porque efectivamente hai que comprometer unha anualidade este ano, non? É unha pena, pero bueno, cada un é dono do seu parecer. Seguinte punto, expediente 578/2024, modificación de crédito na modalidade de transferencia de crédito 4/2024. Bueno, o que se propón neste punto é unha transferencia de crédito entre distintas áreas de gasto, posto que para iso é necesario que se aprobe en pleno. Básicamente o que se está facendo é collendo diñeiro, por así dicilo, nunha partida do orzamento que sabemos que hai remanente, que hai sobrante, e leválo a outra onde prevemos que podemos ter máis problemas para atender os nosos compromisos de gasto. Esa é a cuestión, non? Como se ten feito outras veces, por tanto, propoñemos facer unha transferencia de crédito da área do programa, son 3 programas de gasto, pero da área de gasto 3, de 30.000 euros, para pasar á área de gasto 1 en gasto corrente. Ten vostede a palabra, señora Molinos. Moitas gracias. Señor alcalde, o pasado 25 de abril trouxeron vostedes a este pleno a proposta de aprobación do orzamento municipal para o ano 2024. Daquela, vostede manifestaba, entre outras cousas, que á hora de aprobar este orzamento tivemos en conta que había que imputar aos mesmos facturas pendientes de anos anteriores. Permítame que lle diga que a mí pareceme que eso o dixo por decir, como a tantas outras cousas, que tampouco é nada novo ese xeito de facer o relato da súa xestión. E digolle isto porque, aínda centrándonos únicamente na transferencia de crédito que hoxe traen a este pleno para a súa aprobación, o crédito consignado na aplicación do programa 160 na económica 21.300, correspondente a maquinaria, instalacións e utillajes referidas ao alcantarillado, según o estado de execución de gastos ao que tivemos acceso o día 26 do 5 do 24, tiña un saldo en negativo de 23.672,53 euros. É esa a maneira de ter en conta a hora de redactar o orzamento 24, que se debían imputar os gastos pendentes ao pago ao orzamento 24, tal e como decía o señor alcalde? Non foron quen de calibrar que solo na aplicación que vimos de mencionar, facendo un pequeno repaso dos recoñecementos extrajudiciales de crédito que se levan aprobados ata o momento, había, polo baixo, que imputar nesa aplicación 55.600 euros de facturas sen pagar de outros anos, non foron quen de ver que se consignan no orzamento 38.400 euros non lle chegan nin para pagar o que deben no ano pasado ou anteriores. Estamos xusto a metade do ano. Levan 2 meses co orzamento aprobado e máis ou menos un con el en vigor. A estas curtas alturas xa teñen a necesidade de facer transferencias de crédito entre distintas áreas de gasto, porque non lle chegan os cartos que consignaron para pagar servicios básicos. E de onde os van a sacar nesta ocasión?
pois das retribucións para o personal laboral fixo do Programa de Educación e das do persoal laboral temporal de promoción e fomento do deporte, porque parece que aí si lle sobran cartos. Claro, entre outros aforros nesta área, e digo aforros entre comillas que se me entenda, podemos observar que dende que se xubilou a profesora de apoio que axudaba a tantos rapaces con dificultades a superar esta situación e que axudaba tamén a adultos a mellorar o seu nivel educativo, esa praza, ao noso xuicio ben necesaria, nunca se cubreu. En canto ao fomento do deporte, máis do mesmo. Solo por poñer un exemplo, se tal e como podemos ver no cartel anunciador das actividades deportivas para o Brán non hai cursos de vela e de windsurf no Centro Náutico do Freixo, os cartos destinados a pagar aos monitores non se gastan, iso é evidente. E o peor é que isto non vai a quedar aquí, porque se lle damos un pequeno repaso á situación do estado de execución dos gastos dende primeiro do ano ata o día 26 de maio, a que tivemos acceso, nas casillas correspondentes ao estado de execución podemos observar numerosas cantidades con signo negativo, é dicir, que xa se gastara a esas alturas máis do consignado para todo o ano. E como todas son moitas, mencionaremos só algunhas delas a modo de exemplo. No programa de Servicio de Extinción de Incendios, no referido a elementos de transporte, había, naquele momento, 5.000 euros gastados a maiores que o consignado. En alcantarillado, para combustibles e carburantes, había un déficit de 21.000 euros nesa partida. Os gastos diversos tamén tiñan un déficit de 24.700 euros. En gastos de recollida de residuos había menos 6.800 euros. Menos 10.900 euros en gastos diversos para asistencia a persoas dependentes, menos 14.236 euros no programa de equipamentos culturais, menos 6.792 en gastos diversos de promoción cultural. Isto non é máis que unha pequena mostra do control e orden, máis ben descontrol e desorden, que leva este goberno nos gastos municipales. Cando era 25 de maio, solamente un mes despois de aprobar o orzamento que entre todos definiron como estable, con previsión e realista, chegados a este punto, e fora do relato triunfalista co que vostedes pretenden regalarnos os oídos aos veciños, a nos gustaríamos saber de que tipo de realidade foron as previsións que fixeron vostedes para confeccionar o orzamento do ano 24, cando a 2 meses escasos de aprobalos, a situación é que a maioría das partidas teñen xa os créditos non só esgotados, senón que en moitos casos sobrepasados. Nada máis e moitas grazas. De forma moi breve, dúas cuestións. A primeira é que vostede debe saber, debe coñecer, na que creo que se enterou fai pouco, que o estado de execución que vostede pediu 26 de maio de 2024 é un estado de execución dos orzamentos prorrogados de 2022. Por tanto, está vostede dando unhas cifras que cos orzamentos en vigor que entraron despois son actualmente diferentes, son actualmente distintas. Por tanto, debería vostede ter en conta esa cuestión. En segundo lugar, e con todo, tamén dicirlle que efectivamente nós somos moi conscientes de que hai partidas, inda que non é esa maneira quizáis de dar conta, como vostede dixo, non? Porque ao final as partidas inclúense dentro de unhas bolsas de gasto determinadas e por cuestións estrictamente contables pode haber gastos que se imputen a unha partida que non tiña crédito inicial, pero iso non quere dicir que non haxa outras que poidan cubrir ese gasto. Iso tamén vostede debería saber porque non hai tanto tempo que se gestionaba o orzamento. E vostede sabe que o orzamento é un documento, ás veces, moito máis rígido do que un cree, do que se pode supoñer. Por iso, nós, a hora de confeccionalo, e sabendo que efectivamente temos unha serie de gastos correntes moi importantes, en particular na área 1, pois tamén tomemos en conta, a hora de confeccionar eses orzamentos, outra realidade que vostede debería recordar, ou se non recordo ya eu, que nós temos que dotar todas as plazas de traballadores que temos na RPT independentemente de que estean cobertas ou non.
E vou dicir, eso facíano vostedes tamén. En 2019 había un mundo de plazas sin cubrir na RPT, nós fomos cubrindo as que creemos que se necesitaban, e ora hai outras que están disponibles. Pois non lle vou a dar unha cuantía porque concreta, pero un número moi importante e ao millor un porcentaxe moi importante do gasto de persoal que é moi elevado. Estamos falando ao mellor entre un 10 e un 20%, e gasto que sabemos, gasto de persoal que non imos executar. E, por tanto, é normal que nós utilicemos ese diñeiro, eses recursos, para mover dunha partida a outra, que sí que vamos a precisar crédito ou recursos, non? É iso que estamos facendo, non? Sí, a min gustaríame dispor, cando, digamos, confeccionamos os orzamentos, de centos de millóns de euros de ingresos, pero os ingresos son os que son, e os gastos son os que son tamén, e temos que equilibrar. E agora mesmo estamos justamente facendo iso, non? Estamos utilizando as ferramentas que temos para, facer máis eficiente e optimizar o uso do orzamento. Pouco máis por o momento. Por suposto, señor González, que sei perfectamente que o estado de execución dos gastos a día 26 de maio non ten en conta o orzamento que aínda non entrara en vigor, que entrou uns días despois. Por suposto que o tuven en conta. Pero, de todas maneiras, para poñer un exemplo, que para unha única causa da que falaba antes, no orzamento anterior, o prorrogado desde non sei cantos anos co que vostedes estaban traballando, na partida que mencionaba na programa 160 económica 21.300 había consignados 36.000 euros e efectivamente había como polo menos 55.000 euros en facturas de anos anteriores que había que imputar a esa partida. Vostedes tuveron en conta, había 55.000 euros para imputar a algo que había na partida 36.000 euros. Tuveron en conta, en lugar de 36.000, puseron 38.400 nos novos orzamentos. Iso, mírese por onde se mire, non é previsión ninguna. Nada máis e moitas gracias. Bueno, como digo, o orzamento é un documento vivo e o orzamento pode mudar e vai mudar desta maneira para atender e para optimizar e atender de mellor maneira os gastos. Procedemos entón, non apago nesto. Procedemos entón a votación deste punto. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo de Goberno, abstención do Grupo Popular. Ben, seguinte punto, entendo o punto de mocións, entendo que non hai mocións. E o seguinte punto son rogos e preguntas. Temos unha pregunta do anterior pleno. Tena vostede, bueno, pois pode formulala cando considere. Vale, moitas gracias. A pregunta que fixemos de maneira oral no anterior pleno foi a seguinte. Esta é unha pregunta que volve a incidir sobre o proxecto de mellora do céspede do campo de fútbol. Se non entendemos mal, vostede dixo que o proxecto modificado houbera que facelo para cambiar únicamente o orzamento, porque a Deputación lles dixo que tiñan que adaptar os precios á realidade. Dixo que non cambiaran nada máis que iso, e tamén dixo que o importe final seguía sendo o mesmo. Eu creo que a única solución a iso é que houbera recortes no que se recollía no proxecto en canto ás partidas orixinarias. Non sei se estou no certo así por encima ou se pasa outra cousa extraordinaria que non poido imaginar neste momento. Se a suma dos cartos das partidas é a mesma e os conceptos subiron de precio, iso quere dicir que se rebaixou o que se iba a facer. A pregunta é: recortáronse algunhas partidas respecto ao proxecto orixinal na renovación do céspede do campo de fútbol? Efectivamente, bueno, pois houve unha serie de modificacións no proxecto inicial requeridas pola propia Deputación antes de poder finalmente asinar este convenio e
a última das digamos das peticións por parte da Deputación de modificacións, do requirimento de modificación, incidía en que, bueno, o proxecto necesitaba actualizar os prezos. Bueno, como para evitar problemas, digamos, a hora de aprobar o convenio e que non se modificara o importe total, o que se optou, e isto optouse do punto de vista técnico, porque foi, digamos, en contacto continuo entre o redactor do proxecto e os técnicos da Diputación, é en reducir o número de metros da varanda, posto que que ten actualmente é aproveitable, unha parte polo menos, en vez de 320 metros que iban inicialmente, a varanda que rodea o perímetro do terreo de xogo pasa a ser 160 os novos, non? E por ese motivo o que se puido conseguir foi actualizar os prezos que en teoría estaban fora de mercado e ao mesmo tempo manter a cuantía total sen variala. Ben, nós vendo os dous proxectos sabemos que hai outro tipo de recortes tamén, agora falaré deles. Nós non sabemos se está firmado ou non o convenio coa Deputación. De ser así, esperamos que a xestión deste expediente no futuro non sexa tan errática como foi a toda agora. Tiveron que facer non senón dous proxectos modificados para facer recortes nas partidas e para finalmente non atender a suxerencia da Diputación no sentido de adaptar as dimensións do campo ás normas NIDE 2021, que son as normas que rixen, entre outras cousas, as dimensións das instalacións deportivas, neste caso para competicións de ámbito regional. O resultado de non facer as cousas ben dende o principio é este, que as dimensións finais do campo non sexan as recomendadas, que haxa que recortar na varanda perimetral e tamén que non se renove máis que a mitade da existente e que a partida dedicada ao suministro e extendido de microaglomerado asfáltico para a corrección das zonas afundidas e a súa integración co pavimento actual, que según as medicións feitas polos técnicos en xaneiro do ano 2023 era dun 15% da superficie do campo existente, por arte de non se sabe que, pase a ser agora, un ano máis tarde, tan solo do 12%. E que pasou? Arregláronse solas as fochancas? Porque por o mantenimento que lle fixeron vostedes non foi. Porque durante 5 anos non lle fixeron un correcto mantenimento ao campo de fútbol. Isto é outra das cousas que se recortaron que vostede non tuvo en conta e non tuvo a ben explicalo. Isto, finalmente, derivará en previsibles incrementos de obra de última hora, coas complicacións estruturais que esta imprevisión conleva. Como solventar estas inconcrecións? Como van facer? Con que van a pagar os suplementos que previsiblemente haberá? En canto se vai a elevar a porcentaxe que ten que aportar o Concello para a execución da obra, que agora é alrededor dun 50%, pero depois de acabala, gustaríanos saber de canto será. E todo por non facer as cousas ben dende o principio, porque se o fixeran ben e con previsións reais, igual nin perdían a subvención de 50.000 euros que lles concedeu a Xunta de Galicia para que non tiveran mellor idea que vinculala á execución deste convenio. E, por suposto, como todos sabemos, e vostedes deberían saber tamén, que na rapidez das xestións municipales non son vostedes ningún Xespiri González, el ratón máis veloz de todo México. Pois o que pasou foi que perderon a subvención por non ter previsións realistas e dedicala a outras actuacións que garantizasen a súa justificación. Nada máis, gracias. Bueno, de forma moi breve, para replicar o que vostede acaba de comentar, efectivamente, houve dous modificados neste proxecto e os dous veñen derivados da atención ao requirimento que nos fai a Deputación. Vostede parece que nunca xestionou convenios con outras administracións, porque ás veces, pois efectivamente, outras administracións pois o que fan é requirir documentación e ás veces é contradictoria. Sabe vostede que no primeiro requirimento nos di que hai que sacar algunha partida que tiñamos porque non era financiable? Bueno, pois non nos din que hai
que modificar outras. Dígnolo, pois, un ano despois. Entón, un ano despois, pola tardanza non estrictamente, digamos, imputable ao Concello, porque todos sabemos que non dependemos só dos tempos do Concello, que depende o tempo da Deputación. Bueno, pois nos din que hai que facer outras modificacións. Bueno, pois as facemos. E, ao final, chegouse a este punto. Eu, bueno, pois agardo que a solución final sexa satisfactoria, porque, como dixen e como digo, estamos moi contentos de que, por fin, o céspede do campo de fútbol do Conchido, logo de moitos anos de necesidade, o vayamos a cambiar e o vai a cambiar este goberno. Moitas grazas. Non, disculpe, pero non há lugar. Hai unha réplica, vostede xa cumpliu. Grazas. Desculpe. Dixen que non había réplica. Non sei se teñen vostedes rogos e preguntas orais. Non. Bueno, pois con isto entón rematamos o pleno non sen antes só fixen, digamos. Nós non temos constancia de ninguna pregunta por escrito. De feito, falábamolo hoxe e onte, e falábamoslo cos compañeiros, non vimos ninguna pregunta por escrito. No xestiona non está. Vamos a ver, eu non sei se está no xestiona ou non está no xestiona, pero registrámolas onte, en tempo e forma, por rexistro xeral. Pois realmente non a vimos. A ver, se podo contestar así, pero se non, non. A que horas se registraron? Bueno, en tempo e forma. Non as temos, porque a verdade non as vimos. Como normalmente as registra vostede, señora Molinos, ou o señor portavoz, o señor Francalo, pois ao mellor pasóusenos. Está aí. Busca, por favor, porque... Eu penso que as pode registrar calquer concelleiro. Pode, non lle dicimos que non. Foi un erro, pero... troncos. Non, que eu sepa non, pero... 26, en instancia xeral. Pois, teñen que disculpar, pero... Isto non se soluciona. Non teñen por contestar absolutamente. Intenta, e se non, pois, son tres preguntas. Intenta, se non, pois non sei. Non están aquí. Teñenas vostedes aí. Eu teñas aquí. Bueno, vostedes queren que as contestemos hoxe ou prefiren que as miremos e as contestemos no pleno... Bueno, eu non... Bueno, pois entón se poden as vostedes facer cando consideren oportuno. Tenes unha copia para deixarlle ali? Non, teño esa aquí, non te preocupes. Bueno, a primeira pregunta é relativa ao que se falou no pleno ordinario do mes de febreiro do 2021. No pleno ordinario do mes de febreiro de 2021 fixosille unha pregunta ao Goberno sobre a retirada dunha protección dos contenedores na estrada AC-196 ao seu paso por Ponte Nafonso. Contestara que foi retirada debido a que pediran un correspondente permiso para a súa instalación a ASI e que estaban estudiando outra localización para instalalo de novo. No pleno do mes de xuño do 2021, como non nos constaba que lle deran solución ao asunto, volvemos a preguntar. Ante a nosa pregunta, o señor alcalde respondeu que ainda estaban vendo que decisión tomar, xa que non queremos poñer nun lugar que ao mellor máis adiante habría que facer obras, polo tanto, estamos niso, agardamos dicirlle pronto onde se sitúan. A día de hoxe, a nosa pregunta é a seguinte: acabaron de estudar o tema e levouse a cabo a reposición da protección? De ser así, onde se colocou? E tampouco vemos que estén colocados todos os valados que se adquiriron co financiamento do Fondo de Compensación Ambiental do ano 2021, dos que o señor alcalde dixo que serían colocados en 5 ubicacións, pero non vemos nin os de San Ourente, na zona do Brenzo, nin o do entorno da igrexa de Outes. Cal é a situación dos valados que o señor alcalde dixo que se ian colocar na parroquia de San Ourente e Outes?
Pois non lle vou a poder contestar con detalle, posto que este é un tema que leva a Concelleira de Vías e Obras, que hoxe ademais non está presente. É certo que en canto a cubrición, digamos, os valados de Ponte na Afonso, no sitio onde estaban non poden estar, porque non o permite Estradas de Galicia, e dificilmente, bueno, pois se pode topar outro espazo nas inmediacións, digamos, deste lugar, non? E os outros, sei que, bueno, pois hai algúns que están pendentes de colocar por diversas razóns, pero non lle podo dicir, non lle podo determinar como están nestes momentos, non? Se tivera un pouco máis tempo, se tiveramos visto a pregunta, pois seguramente sí. Sí, vamos a intentar contestala con un poquinho máis de detalle no vindeiro pleno. Vale. No pasado pleno ordinario do mes de abril preguntouse ao Goberno polas labores de bacheo, ao que nos contestaron que se estaban levando a cabo e que se seguirían facendo nos vindeiros meses. Os viais de competencia municipal siguen necesitando melloras porque se atopan nun estado lamentable, polo que queremos facerlle a seguinte pregunta: que previsións teñen para levar a cabo as labores de bacheo nas estradas municipais? Eso sí que eu podo contestar. Non todas as estradas municipais, penso eu, teñen necesidade ou están nun estado desastroso como vostede exasera. En calquer caso, sí que lle podo dicir que hoxe, como vostedes ao mellor serían conscientes, comezou o bacheo, que tardou máis do que quixéramos, ainda que xa levaba tempo contratado, nas Agras de Entins, que vai a rematar mañán. E logo temos pendente, pois, no mes de xullo, levar a cabo un bacheo, digamos, máis selectivo en todo o Concello, continuando un que xa se fixo no mes de maio por parte da Brigada Municipal, posto que agora temos, bueno, pois máis persoal dedicado a esta finalidade, logo de contratar a 5 persoas no PEL. 6 persoas. Seguinte pregunta. Bueno, non sei se queren. Salta solo. Bueno, iremos aprendendo pouco a pouco. Nada, simplemente é dicir que no anterior bacheo, efectivamente, pudemos comprobar que foi a principios de verán, que simplemente se estaba aportando o material bituminoso ás carreteras. Nesta vez estamos vendo que se están facendo con as mostras de doble tratamento, de DTS, un poquinho con máis rigor, e queremos saber se van a seguir con este sistema ou van volver ao que se estaba facendo anteriormente. Que non o aclarou, vai. Sí, vamos a ver. Efectivamente, este sistema que vostede apunta, que é o de rego, é un sistema que, bueno, é máis efectivo, non? Pero tamén é moito máis custoso. Moito máis. Entón, ademais, nós non temos a nosa brigada, e aquí se ten dito por parte do seu grupo que tendemos a botar moito man de outras empresas cando poden facer esas labores a nosa brigada. Bueno, pois a nosa brigada non ten os medios necesarios para levar a cabo o selado con doble rego como vostede acaba de apuntar. Por tanto, máis probable que se faga efectivamente con aglomerado en quente ou frío, porque ademais, en algúns casos, vostede ten coñecemento sobre o tema, é máis adecuado cando son determinado tipo de baches de maior profundidade e máis aillados. Seguinte pregunta. A seguinte pregunta é: según o decreto número 149/2024 de data 26 de febreiro de 2024, aprobouse o convenio de colaboración entre o Concello de Outes e Mazaricos para a adquisición conxunta dunha trituradora de estradas e unha desbrozadora. Neste mesmo decreto solicitouse unha axuda de 48.000 euros á Xunta de Galicia. Foi aprobada esta axuda e foron adquiridas estas máquinas. No caso de que esta axuda fora concedida, como vai ser o convenio de colaboración en canto ao uso, mantemento, arranxos de maquinaria? Bueno, lamentablemente temos que esa resolución da Xunta non foi concedida esta axuda como nós quixéramos. Era necesario, bueno, pois porque temos a necesidade de modernizar ou de cambiar algunha das máquinas de rozar, desbrozadoras,
igual que o Concello de Mazaricos, por eso plantexamos conjuntamente este proxecto, pero lamentablemente pois non concederon a axuda e bueno, pois intentaremoslo de novo o ano que ven. Queda unha pregunta para contestar con máis detalle no vindeiro pleno. Teñen agora Rogos. Señor González, xa fai un tempo que circula polas rúas do Concello un ruse sobre a súa continuidade como alcalde de Outes. Estánse facendo moitas especulacións sobre o tema, en ocasións incluso alimentadas por vostedes nas redes sociales a través de dedicatorias de cancións acaídas ao asunto. A nós parécenos que un tema tan serio como a gobernabilidade do Concello non debe ser obxecto deste tipo de dúbidas respecto á súa estabilidade. Pensamos que os veciños merecemos unha aclaración pola súa parte sobre se a situación do goberno municipal vai cambiar no futuro máis próximo e, de ser así, en que condicións quedará, xa que hai menos dun ano que vostedes defenderon que esta estrutura de goberno era a máis acaída para Outes. E se hai algo de certo nos comentarios anteditos, deberían aclarar se o seu cambio obedece a que mudou a súa situación persoal ou se mudaron en menos dun ano as necesidades do Concello. Por iso, lle rogamos que se lle aclare este escenario aos veciños de Outes. Nada máis e moitas gracias. Eu, de forma breve, a verdade é que creo que os rogos pódense contestar ás veces tamén, pero de verdade, eu creo que atender nun pleno a rumores pois tampouco é digamos moi adecuado desde o meu punto de vista, non? Xa digo, non? Os rumores pois son rumores, e haberá tantos e haberá tantas cuestións. Cando haxa que traer algo firme, pois saberase de forma oficial, como hai que sabelo, pero polo momento o que vostede apunta eu creo que non é nin tratable. O que sí que é certo que ás veces, dada a tensión que existe últimamente na política a nivel xeral, é importante ás veces tamén saber rirse dun mesmo, ainda que sexa. Moitas grazas. Rematamos este pleno entón, moitas grazas.